Moi bo día e moitas grazas a todas as persoas que estades a escoitar e a ver o vídeo desta actividade. Grazas especialmente ao Concello de Santa Comba por acollernos tamén e á área da Coruña por impulsar esta actividade. A conversa de hoxe é a última das 3 conversas que se engloban dentro da edición da campaña Ser e Sentir, que impulsa que podedes ver na canle de YouTube da Deputación da Coruña e na propia web da campaña. Teño conmigo a Ignacio Iglesias, ele é traballador social, desempeñou a súa labor como traballador social no Comité Antisida de Compostela entre os anos 1995 e 1998, foi xerente do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia entre os anos 1998 e 2007, e 2010 e 2011. Foi coordinador do Centro Quérote de Atención Afectivo-Sexual da Dirección Xeral da Xuventude e Voluntariado entre os anos 2007 e 2009, concelleiro de Benestar Social do Concello de Teo entre os anos 2011 e 2023, e na actualidade é técnico do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia. Eu son Rosa Rilo, son empregada pública, pertenzo aos corpos especiais da Administración Autonómica como terapeuta ocupacional, desempeñei as miñas funcións como terapeuta nos servizos de autonomía a dependencia e autonomía persoal das provincias de Ourense e Pontevedra. Logo estive 9 anos como terapeuta ocupacional no Centro de Recuperación Integral para mulleres que sofren violencia de xénero de Santiago de Compostela. En actualidade son a terapeuta ocupacional da residencia pública para persoas maiores asistidas Volta do Castro en Santiago de Compostela. O título da conversa na que imos participar é a institucionalización de persoas LGTB que IA máis. Polo tanto, o primeiro de todos sería explicar a que nos referimos cando falamos dunha persoa que está institucionalizada. Falamos dunha persoa que está privada de liberdade, ou que está baixo o coidado ou a tutela de certas institucións, como pode ser unha residencia pública de maiores, unha residencia, un centro de acollida, un centro penitenciario, etc. Moitas veces o que implica é que esa persona ten limitado a súa participación tanto nas súas actividades básicas da vida diaria como na súa participación na comunidade polos límites que involucra dita institución. E no caso das persoas LGTB+, moitas veces existe unha maior vulnerabilidade, xa que estas institucións adoitan moitas veces a non ser espazos seguros, libres de discriminacións, acosos ou incluso violencias. Pois moitas grazas, Rosa, moitas grazas á Deputación da Coruña, a Deputación Provincial e ao Concello de Santa Comba, e é un gusto poder falar destas cousas que son tan necesarias para facer un pouco o mundo máis xusto e igualitario, non homoxéneo, pero sí igualitario. É evidente que as institucións teñen unhas normas e son normas que están pensadas dende unha realidade que, ao mellor, non é a realidade social actual. Nos últimos anos, nos últimos 30 anos, non sei ti que pensas, pero a sociedade e a realidade social e a forma, os nosos xeitos de vivir foron modificándose de xeito claro e rotundo. Entón, a min a sensación que me dá é que aínda falta que as institucións, sobre todo as institucións que internalizan ou que de algún xeito a xente vive nelas, se fagan, asuman todos esos cambios e poidan incorporalos á súa dinámica, non? Sí, o que noto que a maior parte das institucións, e sobre todo xa centrándome nas residencias de maiores, onde teño maior práctica e vida diaria, vexo que existe como unha estructura moi binaria, heteronormativa. Entón, ao final, non son espazos atractivos para a comunidade, porque poden sentir que a súa orientación, a súa identidade
se considere como algo anormal, non? Que poden sentirse incómodes e por ese simple idea, que é unha idea moi importante porque moita xente ao final o que fará é rexeitar esas institucións cando mellor as necesita, non? Por ese motivo, non? Por ter medo a sentirse discriminados. Claro, é que nos non, neste momento está chegando a residencias, a residencias, pero podríamos falar sobre todo para min hai tres institucións que son clave, que son as residencias das persoas maiores, as residencias de persoas con discapacidade e aos centros de menores. As cadeas tamén, pero teñen outro tipo de tipoloxía, pero esos tres pilares, esos tres tipos de institución, están, por primeira vez, hai unha demanda de adolescentes trans que están institucionalizados e que non teñen familias, que eso é unha das cousas. É dicir, si ser unha persona trans, ser adolescente, é complicado, estar institucionalizado é todavía peor, non? Entón, empeza a haber unha situación na que hasta agora non existía. É dicir, hasta agora, se algún neno ou nena tiña problemas de identidade sexual, directamente ou se obviaba ou mandaban esperar, pero non había unha abordaxe claro. Nos centros de discapacitados e discapacitadas adultos hai unha infantilización alta, por parte das familias, por parte da propia administración. E aí moitas veces nunca se tiña en consideración que alguén non fora heteronormativo, porque realmente, como xa costa moito pensar en que teñen sexo, para canto máis que non seña un sexo hetero. E nos centros de persoas maiores, claro, é a primeira xeración que de algún xeito, máis ou menos, estuvo fora do armario ou ten espacios sociais nos que se mostra como unha persoa gay, lesbiana ou transexual ou non binaria. Entón, chega a unhas institucións, a unhas residencias que non están pensadas ou que non están adaptadas ao que hai fora da sociedade. Eso é ser como que non ser consciente, que non somos conscientes da realidade, porque realmente en Galicia temos unha poboación moi envellecida, polo tanto, por estadísticas, o número de persoas adultas maiores que se consideran gays, lesbianas, bisexuais, trans, aumenta. Son máis visibles, non? Polo tanto, temos que ter presentes as súas necesidades, as súas preocupacións e logo que comentabas antes, non? A súa narrativa de vida. Creo que a hora de plantexar estrategias de intervención, non? E facer programas, debemos ter en conta o que viviron estas persoas, porque durante estos anos desde, bueno, que comentábamos antes fora de micro, non? Unha lei que perseguía as persoas por ser homosexuais ata o matrimonio igualitario, xa entre eses anos, o sea, diferentes persoas de máis de 65 anos ou que naceron na década dos 70 ou na década dos 50, o sea, teñen xa vidas totalmente distintas dentro da comunidade, porque houve episodios históricos, non? Que marcaron moito as súas experiencias. Claro, é que nos estamos nun momento que a ese nivel é bastante histórico. E logo, aí tampouco podemos obviar que o colectivo non é homoxéneo. E o colectivo, aparte de unha realidade que ten por ter unha orientación ou por ter unha identidade que non é a mayoritaria, ademais tamén hai un sesgo de clase. No sentido de que as clases altas, incluso durante as épocas duras da dictadura, non sufriron unha persecución determinada porque basicamente estaban integrados na sociedade. As persoas que máis sufriron, as persoas que foron internadas en campos de traballo, as persoas que foron expulsadas dos centros formativos, a xente que foi repudiada polas súas familias, ten unha historia vital que agora está chegando a unha edade de xubilación
con uns procesos de marxinación e unhas biografías moi complicadas. Xa se falamos das persoas trans, as persoas trans que foron realmente as que moveron, as que aportaron o botón de hasta aquí chegamos, porque acabamos de pasar o 28 de xuño e o 28 de xuño durante anos que no sostuvo e que no impulsou foi a xente que estaba máis no marxen da sociedade, a que non tiña nada que perder. Eu acórdome de Tennessee Mois escribir auténticas barbaridades en contra das mobilizacións do 28 de xuño, porque estaban dentro do sistema. Quen estaba movendo era a xente que estaba fora do sistema. Esa xente, a maior parte, se dedicou á prostitución, porque non había outra, é dicir, non había outra salida. Esa xente ora ten casi 80 anos, tamén está tendo 80 anos. Entón, ademais do problema, digamos, de pertenecer ou non pertenecer ao colectivo, xa tamén o problema de clase e de como a túa pertenza a un colectivo determinou a túa vida laboral, a túa clase social e os teus medios económicos. E na vellez os medios económicos son algo importante. E aparte que, bueno, continuando con a importancia, non, de estudar, de fixarnos na historia de vida destas persoas, porque as persoas que non foron visibles, xa polo mero feito de que se consideraba a homosexualidade como unha enfermidade mental, non? Que decían que as persoas homosexuais tiñan un trastorno de personal sociópata, non? Entón, o que fixo é que afectou a todo o conxunto da súa vida, non? A nivel familiar, social, de amizades. Entón, estas persoas, o mellor o día de hoxe, están soas, non teñen unha rede de apoio real, non? Entón, necesitan estancias de longo prazo, xa sexan residencias, non? Con persoal que sexa competente a nivel cultural e clínicamente, non? Que saiba a atender a estas persoas, porque ao final os servizos públicos están para todo o mundo, non? E ao final as persoas que pertencen á comunidade LGTB que ia máis son cidadanía plena como o resto. E hai que adaptalo, porque, a ver, ser xustos non é tratar a todo o mundo igual, senón é tratar a todo o mundo según as súas necesidades e según as súas circunstancias. Non é o óptimo e o xusto non é ser homoxéneo, senón é ser igualitario. Entón, hai que ter eso en conta. Hai un estudo feito en Cataluña que indica que as persoas do colectivo LGTBI acceden nunha porcentaxe casi a mitade aos servicios públicos con respecto ás súas cohortes de idade heteronormativas. É dicir, a xente do colectivo non está accedendo incluso aos servicios públicos previos, porque sabemos que a residencia é unha parte final dun proceso, pero as persoas e as familias ao longo da súa vida van necesitar contactos e van necesitar servizos que ao mellor non teñen que ser residenciais, pero que poden ser centros de día, axuda no fogar, etc. Entón, hai algo que o que indican a hipótesis é que precisamente esa soedade. Se ti non tes rede familiar, se a túa rede de relacións a medida que te fas maior e perdes facultades se vai reducindo, hai momentos que esa falta de rede xa está limitando o acceso que podes ter xa non a recursos residenciais, senón a recursos sociais que a longa van a acelerar que no momento que ti necesites un recurso residencial poidas entrar dun xeito máis normalizado. Incluso eso, a atención sanitaria básica, non? En plan a probas médicas, a cribados, hai xente que non acude, non? Porque ten medo, pois, eso, pois a ser discriminado. Entón, estamos falando de algo tan importante como a saúde, cando se sabe que efectivamente, non? Existe, bueno, pois a teoría do estrés das minorías que estudia precisamente o impacto que ten nas persoas da comunidade, pois, por exemplo, ter ocultado a súa identidade, non? As estadísticas que hai de aumento de discapacidade a nivel física ou trastornos de saúde mental como a ansiedade, como a depresión, incluso o abuso de sustancias, está todo moi ben documentado. Sí, é que estamos falando dunha parte final dun recorrido biográfico que todos e todas nós e todes vamos a levar, é dicir, vamos a mochila que nos fomos construindo, non?
e a que nos foron construindo ou as que nos deixaron construir. Efectivamente, sí. Entón, esa mochila sí que vai a ter unha importancia na parte final da vida. E tamén quero volver incluso na parte inicial, porque volvemos aos centros, é dicir, os centros de menores, por exemplo. Así como aínda hai un certo número de residencias públicas, por exemplo, nas políticas de protección da infancia, a inmensa maioría dos servizos residenciais están conveniados con entidades do terceiro sector e demais, pero a entidades do terceiro sector hai unha variedade inmensa, desde organizacións religiosas hasta organizacións que non teñen nada que ver ca religión e traballan estos temas. Entón, sí que tamén é importante analizar un pouco como son os regulamentos de réximen interno, como son os procedementos de abordaxe de determinadas situacións en todo este tipo de recursos. E volvo a decir tamén, me parece tamén moi importante o das servicios residenciais para persoas con discapacidade, porque é unha cuestión. Nós, cando estábamos no Quérote, empezamos a traballar con Kogami na sexualidade das persoas con discapacidade, sobre todo na sexualidade das mulleres con discapacidade, porque se a dos homes non se ve, a das mulleres é que ni se les espera, vamos. Entón, sí que, por exemplo, que a xente que está nas residencias xa empezan a asumir que, bueno, que poden tener un novio, ou si es chica, pero dar o paso seguinte, decir que hai homes e mulleres con discapacidade intelectual e física que son do colectivo LGTBI, e iso non é algo que este presente. Sí, a heteronormatividade e que todo o mundo é cisxénero, eso eu creo que nas institucións, falemos de as institucións que falemos, está moi instaurado. Bueno, pois agora imos facer un pequeno parón e imos continuar de seguido. Bueno, pois continuamos aquí na conversa, non? Falábamos que, sobre todo, digamos que unha das barreiras que hai nas institucións, non? Para que, digamos, as persoas do colectivo estean cómodas, non teñan medo a formar parte, non? De ditas institucións, é un pouco ese modelo heteronormativo e cisxénero, non? Gustaríame tamén afondar un pouco sobre que máis barreiras identificas ti e cales poden ser estrategias de cambio. A ver, eu penso que deberíase facer un esforzo por facer materiais e por facer protocolos e por facer protocolos nos que se teña en conta como implicar ou como introducir a realidade LGTBI nas distintas institucións. Non é moi difícil, é dicir, simplemente pensalos, incluso hai en determinados aspectos hai nos feitos en outras comunidades, e non solamente nas residenciais, sino tamén nas institucións que teñen contacto coas persoas e coas familias. Por exemplo, nos centros de saúde, é dicir, nos centros de saúde, nos centros de día, incluso nos servicios de axuda no fogar, porque están entrando na túa vivenda, na túa casa, están dentro da túa intimidade. Entón, sí que debería de haber unha serie de introducir unha serie de protocolos, de normas que axuden a visibilizar situacións e cousas, non? Porque moitas veces os profesionais simplemente non o ven, non o teñen presente, e cun pequeno cambio que ademais seña de actitude, eu creo que se solucionan moitos problemas. Logo pode haber resistencias e pode haber xente que ideolóxicamente considere pois que non e seña un atranco e poña pedras no camiño. Pero, en xeral, a xente vaise dando de conta. Por exemplo, eu estou farto de que me pregunten pola miña muller, entendes? É dicir, pero, a ver,
onde está escrito que eu teña que ter unha muller? É dicir, e iso mogollón de cuestións. Que pasa? Si estás máis ou menos forte ou tes máis ou menos claro determinadas cosas, frenas eso e lle das a volta. Pero tamén entendo que esa xente que eso, moitas veces non queira pelexar ou se estás enfermo ou enferma, o mellor non che apetece precisamente ese día darte a batalla, porque, pois se me preguntan pola miña muller, pois me calo a boca porque o mellor o que estou é cunha depresión ou cunha baixona, non? Pero sí que é importante que teñas en conta, non? Nas escolas infantís, é dicir, a estas alturas, eu outro día falando cunhas amigas, cunhas coñecidas, non son amigas, son amigas, temos unha amiga en común, que son unha parella de mulleres que teñen unha nena e me falaban del Día del Padre na escola infantil. É dicir, a parte non é solamente que poidan ser dúas mulleres cunha nena, é que hai moitas nenos e nenas que non teñen a figura paterna dentro da casa, non? Entón, que ese tipo de cousas se vaya cambiando, porque non é especialmente difícil, é dicir, cambiar el Día del Padre polo día da familia, vamos, o Día da Nai polo Día da Familia, é que dá un traballo que, vamos, que se pode facer perfectamente, non? Non quere decir que non teñas que falar dos pais, pero, bueno, tamén tens que expoñer que pode haber familias que non haxa un pai ou non haxa unha nai, non? Pero ese tipo de traballo, eu creo, e non sei ti o que opinas, pero eu creo que, e aí voume dar un latigazo, creo que as persoas do colectivo estamos demasiado acomodadas, por decirlo de algún xeito. E nos estamos esquecendo do moito que queda por facer. Si é certo que o matrimonio igualitario significou moito, sobre todo porque nos visibilizou, e aí creo que o máis importante do matrimonio igualitario non é que te poidas casar, senón que se te poida ver, que ser referente, pero hai que avanzar moito. Non sei ti que opinas sobre esta cuestión. Sí, a ver, eu vexo moitos cambios que temos que facer desde as institucións públicas. Empezando un pouco, que decías en relación ao exemplo que poñías das escolas infantís, o sea, o tipo de actividades que se ofertan nos centros, que sexan máis inclusivas, igual que a linguaxe que estamos utilizando, non? Comentabas, falabas antes de casos de personas trans, non? Pois temos que aprender, non? A preguntarlle á persona con que pronome, como quere que nos refiramos a ela, xa trans, xénero non binario ou xénero fluido, non? Entón, non temos que ter medo a preguntarlle a unha persona, ou temos que aprender a como preguntar sobre a súa orientación e identidade sexual, non? Logo, creo que a simboloxía tamén dentro dos centros é moi importante. Logo, a formación pareceme básica, pero a formación incluso curricular a nivel académico, porque eu creo que sobre todas as profesionais, non, que nos dedicamos a intervir a nivel sociosanitario, é algo que non estudiamos. Entón, bueno, que se debería de entrar nos currículums, tanto de universidades, de outro tipos de estudios, pero tamén incluso na propia formación que nos poden impartir, aínda que estemos xa traballando, non? Porque ao final é que estamos tratando con persoas do colectivo, sexamos conscientes ou non, forman parte da nosa práctica diaria, son persoas que fan uso dos nosos servizos públicos, non? Entón, creo que tamén temos que ser críticas sobre os nosos prexuízos, tamén como profesionais, e incluso ser críticas con compañeiras. Non podemos permitir a discriminación dunha persoa que pertence ao colectivo diante de outras persoas, por exemplo, residentes ou de propias profesionais, non? Entón, eu creo que se trata de concienciar e que ao final que temos que dar unha boa atención a todo mundo teña a orientación ou a identidade que teña, porque ao final estamos falando de dous conceptos que son básicos, non? De como, ao final, como nos relacionamos co noso entorno e como funcionamos a diario
en base á nosa orientación e identidade sexual, non? Entón, iso ten unha afectación no noso día a día, non podemos mirar para outro lado e pensar que estamos ante temas que non son importantes. Entón, eu creo que temos que empezar a eliminar esas barreiras e empezar, pois, o mellor a investigar máis, así a elaborar plans estratégicos e, sobre todo, temos que ser profesionais, que temos que ser competentes, pero non só a nivel asistencial, senón a nivel cultural. Todo de acordo contigo, pero ademais eu creo que a única forma de que se faga é presionando dende o propio colectivo LGTBI. Temos que presionar as administracións para que sean capaces de transmitir, de poñer en marcha esa correa de transmisión, é dicir, de invertir X cartos en facer protocolos, en formar a profesionales, de que as entidades que están conveniadas, porque non é solamente os centros públicos, neste momento en Galicia a maior parte das prazas, por exemplo, da terceira idade están conveniadas con centros privados, a maior parte relixiosos. E unha persona, cando non escolle a residencia que vai, é a que lle toca. Entón, ten que ter garantido que lle toque, cal lle toque, hai determinados dereitos humanos que hai que manter. Porque non pode ser que depende de onde caia, te traten dun xeito ou te traten doutro. Ti estás nun sistema público. Eu podo ter moitos desacordos con que o sistema público convene cas privadas, pero é a realidade que teño agora e hai que intervir tamén aí. O gallá chega un momento que sean todas públicas, pero mentras tanto temos tamén que ter en conta eso. Sí, é que sería moi grave que unha persona rexeite, por exemplo, unha residencia, sexa cal sexa, porque o mellor non aceptan que a súa parella ou non consideran que a súa parella, non? E que non a teñan en conta, non? Entón, creo que hai que respetar esa orientación, hai que respetar a toma de decisións da persona, da parella, efectivamente, e sobre todo loitar contra a discriminación na propia institución. Hai que garantirlo. E logo non sei ti que opinas, porque quería sacar un tema que son os servicios específicos, que, bueno, se está movendo desde fai anos, hai unha intención da Fundación 26M. Sí, de decembro, sí, a de Armentero, sí. Hai unha proposta desde 2017 que se vai abrir, pero creo que a día de hoxe ainda está sin abrir. A finais deste ano. É o último. É o último. Creo que na pandemia se paralizou absolutamente todo, tiveron con un montón de problemas para retomar, pero teño entendido que a finais deste ano por fin se inaugurará. É bastante complexo, pero que opinas de servicios xeralistas, servicios específicos? A ver, eu creo que inicialmente, vale, as persoas, tal como está a situación política, social, actual, que as persoas da comunidade LGTB+, sintense máis cómodas se, neste caso, é unha residencia da terceira idade que sexa exclusiva para persoas do colectivo. Eu creo que ao final que as profesionais temos que traballar por unha abordaxe inclusiva, vale, cun modelo integrador, pero imos dando pasos moi pouquiño a pouco. Eu é que teño unha visión un pouco distinta. Creo que hai unhas dificultades de xestión e de financiamento tan importantes neste tipo de institucións residenciais que as fan difíciles, extremadamente difíciles. Logo hai unha imposibilidade, é dicir, terían que estar situadas no sector privado, porque no sector público hai unha lista única. Non podemos pedir que no sector público haxa unha lista de persoas nun colectivo e de persoas heteronormativas. Entón, eu vexolle moitas dificultades en canto a como encardinar eso nun sistema público que, ao final, eu defendo tamén, é dicir, tampouco, eu penso que a garantía dun bo servicio que se pode dar nunha privada ou nunha concertada é certo, pero para min a garantía é o sector público. Entón, sí que lle vexo bastantes dificultades. E logo, eu
non sei se é unha garantía total. Mira, teño dúbidas de que sea unha garantía. Dentro do colectivo tamén hai as súas, é dicir, eu coñezo a persoas gays ou lésbicas moi transfobas. Entón, sí que tampouco podemos falar dun colectivo de xeito homoxéneo. Teño as miñas profundas dúbidas, non? Que tamén creo, é dicir, e unha vez dito isto, digo que se unha persoa prefire un espacio específico, pois ten os seus motivos e se pode facelo, pois non vou ser eu quen lle cuestione, ni moito menos. Pero sí que teño dúbidas en canto á viabilidade e sobre todo a como encardinar eso nun sistema público. Porque sí é certo que as entidades privadas de algún xeito o que fan é concertar prazas, pero as prazas concertadas teñen que ir por un listado único. Entón, facer servicios específicos tamén ten outra connotación, que pode ser mal entendido e poder sufrir, se non se explica ben e se sitúa ben no debate social, pode ter un efecto contraproducente. Por eso vemos que é un tema apaixonante, é un tema que aínda queda claro que empezamos aínda a falar deso. Eu supoño que ademais que non era unha realidade na que nin estaba na axenda diaria de pensar sobre todo neste caso nas persoas adultas maiores da comunidade LGTBI, pero con todas estas realidades distintas, eu supoño que teremos que ver como pasa o tempo, que hai que facer máis estudios, máis centrarnos, un pouco ensaio-error, pero creo que ao final o obxectivo sería a integración, non? Si, o obxectivo final é que non pode ser de outro xeito, non? É dicir, eu considero que non podemos plantexar un obxectivo distinto, outras cousas son como no camiño vayas facendo as cousas para poder dar unha calidad de vida ás persoas que están nesas situacións. Pois esperemos que con esta actividade se inicia aí como un ciclo que a xente comece un pouco a prestar atención de que ao final que é unha realidade, que a xente envellece, que en Galiza ademais hai moita xente envellecida e polo tanto cada vez haberá máis persoas que se identifiquen dentro da comunidade e polo tanto necesitaremos recursos asistenciais que sexan sobre todo culturalmente competentes. E técnicamente adaptados. É dicir, eu quero aquí tamén facer un fincapé, porque, por exemplo, estamos dicindo que hai moita xente que non pelexa, que, de algún xeito, eu podo ir podenme considerar hétero ou demais se me calo a boca, pero sí que hai persoas, por exemplo, as persoas trans, que non poden armarizarse nin siquiera en situacións de tensión. Entón, sí que hai que facer un fincapé de que, claro, por exemplo, os tratamentos hormonais nas residencias, nos centros residenciais, sí que teñen, por exemplo, sí que ten que haber a posibilidade de acceso, sí que hai que ter ese tipo de... Sí, empezando por uns rexistros que permitan que a persona se poda registrar como ela desexe e, sobre todo, que despois o persoal se dirixa a ela, incluso verbalmente ou en escritos ou no seu propio expediente, pero que estamos falando unha cousa moi seria, que da saúde física, mental, da calidade de vida das persoas e, polo tanto, hai que empezar a crear estrategias e plans para que esta realidade sexa tratada como ten que ser. Bueno, pois ata aquí a nosa actividade de hoxe. Pechamos o ciclo das conversas desta nova campaña do programa de Ser e Sentir. Ata a próxima. Moitas grazas.